motivo da convocatoria de hoxe, despois dun verano, creo que de moitísima actividade como que tuvemos, no que ainda nos queda aí a última puntilla, non, para dar neste grau, era presentarvos un pouco as previsións de programación festiva e cultural que temos para este último trimestre de 2024. Sabedes que desde o Concello da Rúa estamos a darlle, sempre lle haremos, pero creo que neste último ano lle estamos a dar unha importancia fulcral a que todo o que tenga a ver coa programación cultural. Parecenos que é un dos elementos necesarios e fundamentais dun concello das características do noso, que a cultura é un investimento a futuro para a Rúa. En ese sentido, bueno, pues intentamos sempre dar unha programación o máis ampla posible, que comprenda todos os públicos posibles, na medida das nosas posibilidades, que teña actividades para todas as idades e tamén tendo en conta, evidentemente, a programación estable durante todo o ano, no? Dar unha programación continua que fuxa un pouco das datas específicas, no? Que vamos a celebrar e que vos comentará ahora Vicente, que evidentemente hai que celebrarlas, pero que sí ten unha programación estable que permita eso, pues que a programación cultural na Rúa, que a actividade cultural na Rúa non pare ao longo de todo o ano. Eu só quería dar esta pincelada xeral e deixo que Vicente vos explique un pouco as cousas que temos eso de cara a este trimestre que nos queda para rematar o 2024. Pouco máis hai que explicar, vamos a ver. Estamos na transición do verán ao outono, entonces nesta fin de semana, por exemplo, bueno, pues mañán xoves volve a Xunta de Galicia co seu proxecto de Sabor a Mar, o cual aquí no Concello durante a mañá e a media tarde pois habrá unhas degustacións gratuitas de distintos petiscos elaborados con produtos do mar. Degustación gratuita con moderación, claro, que non queran vir a... E o día seguinte está previsto, pois tamén gracias a Xunta de Galicia, que hai que reconocer e darlle as gracias, porque, bueno, pues, permite que este dinamismo festivo-cultural que estamos a facer continúe. Pois temos a presentación na Galicia deste espectáculo que fai a compañía Queimán e Pousa, Encontro Máxico no Pico Sacro, que se vai a desenvoltar na Praza de Fontei. Bueno, hai certas dificultades as previsións do tempo. Hai aquí unha sinopsis do que consiste, basicamente a historia, lenda e historia do nacemento do Camiño de Santiago, o descubrimento da tumba do apóstolo, e que remataría nunha actuación teatro musical, que é unha combinación de folk rock e todo no ámbito galego, de queimadas, de contos e lendas. Escolleuse a Praza de Fontei porque entendemos que é un marco ideal para este tema e tamén un homenaxe aos que foron quen no seu día de crear o difícil que todos creíamos que era, un camiño de inverno. A partir de aí, pois xa empezaríamos ca programación do outono, reabrimos as proxeccións cinematográficas no Centro Cultural Avenida o día 4 de outono, bueno, con continuidade todos os fines de semana, exceptuando pois cando veñan programas da Real, que tamén a Real vai colaborar este ano con probablemente dous espectáculos musicais no entorno da Ponte, que sería da Ponte da Constitución, perdón. Antes ven o Magosto, que está anunciado para o día 2 de novembro, movible en función tamén do tempo. Repito, dúas actuacións musicais, e o Nadal, un Nadal que queremos facer como estamos facendo nos últimos anos, complementario para as festas que son, e para ter unha actividade pós-nenos, que este ano, pois, bueno, tuveron tamén un verao, eu creo que divertido, pero si distinto, non? Sabedes o que pasou cas atraccións nas festas. E xa a partir de aí, pois preparamos xa o codillo, estamos buscando a quen facer un pouco eses homenaxes, e, bueno, podíamos avanzar un pouquiño tamén do carnaval e do verán, o sea, o verán do ano que ven vai a ser unha fórmula similar a deste ano, é dicir, escapar dese concepto de concentración festiva
en 6 días seguidos e espallalo no mes de julio e no mes de agosto. Avanzar que sea a posición mayoritaria, ya que invitamos a participar de novo os que defenden outras propostas. E se queredes facer cualquier... máis que nada, temos aquí un resumen do que é o espectáculo deste vendres a partir das 9 en Fontei, pero que tamén ao mellor é probable que mañán teñamos que anunciar, se podemos poñer unha carpa, igual a poñemos. É que non pode ir a isto ao Centro Cultural Avenida, non? É un espectáculo máis ben de rúa e de entorno, pois... dan así un pouco... Quedamos en... Eu precisamente comento, quedei mañán co Queimán, que como lle chamo, que ás 8 da tarde tiñamos que saber, porque les chega aquí ás 4, claro, se hai que instalar campo. Calquera sitio será... Si, vai ser en Fonte, tamén porque por aí paso o camiño, pouco que decía Vicente. Se vedes aquí, compónse de un pasarrúas, vai acompañado un dragón, os persoeiros son, que o costemos aquí, o ermitaño narrador, o apóstolo, o bruxo Queimán, as bruxas, a reiña Lupa, o dragón, que son 4 persoas, os romanos, os gaiteiros e os músicos. E ao final isto remata nese concerto de fusión folk, gaita, tamén o fai AC/DC, non tema. Gaita e o rock and roll.